as pedras da nosa paisaxe teñen formas especiais e iso deulle o nome da persoa, animal ou cousa que esa forma suxire. Pero hai outras pedras ás que a súa feitura lles deu a propiedade de emitir algún tipo de son. Así é a pedra das campás que está nas Illas Cíes. Chamanlle así porque se a golpeamos cunha pedra ou cun pau, emite un son que parece o dunha campá. En Xove chamanlles pedras que tumban no sentido de que retumban. En Ourense dice que tocan, ou que tanxen, ou que tintinan. E se lembramos que na parte oriental de Ourense as pedras chámanse fragas, entendemos que nos ríos haxa a fraga do tambor, e que en Vilar de Bos haxa a fraga que tintina. Noutros casos, o Penedo ten unha cavidade no interior que produce eco, e dai naceu ca unha pedra destas lle chamen a pedra que fala, como esta que hai en Ventosela, en Redondela. Hai lugares nos que está viva a crenza de que dentro delas vive unha moura que tece nun tear de ouro, ou un mouro que forxa ouro, e dis que nelas se sente tintinear o ouro. Por iso lle chaman a fraga do tintinidoiro no Navallo, no Ríos, ou a pena do ruído no concello de Covelo. Hai outros casos nos que o vento produce uns sons sorprendentes cando se introduce polos buratos da pedra. Os pastores, que son os que máis horas botan no silencio dos montes, aseguran que en certos momentos, dependendo da dirección e da intensidade do vento, nesas pedras chegan a escoitarse verdadeiras melodías. Daí ven a pena faladora en Faro, en Viveiro, a pedra da Cantadeira, en Torea, en Muros, ou o coto dos chirimelos no Monte do Seixo, en Cerdedo. Nesta última, ao pasar o aire por eses buratos, produce un son como o da chirimía. A sonoridade doutras pedras procede do ruído que fan as ondas do mar ao bateren contra elas, como a bombardeira, en Baredo, en Baiona, o roncudo, na Costa da Morte, e o pita o tren, en Mougás, Oia. No Ío, en Cangas, hai uns baixos que lles chaman os salaíños, porque dis que o mar salaia e fai un ruído que parece que chora ou que se queixa. As pedras, se un sabe escoitar, falan. Se nos mancamos moito, botarémonos a... Llorar. Animal con cuncha que deixa babas ao ir camiñando. Un caracol. Pois como sabes? Entre as pedras espectaculares que vimos hoxe destaca a pedra das campás das Illas Cíes. Os campaneiros que fundiron esta campá de pedra foron o vento, a chuvia e os cambios de temperatura. E cando se bate nela cun pau, fai un son talmente como unha campá. Por iso, a persoa que lle puxo o nome da pedra das campás tamén tiña a súa arte. Hai pedras que cantan, como cantaban os canteiros todos antes de que viñese a moda de serrar a pedra. Di a cantiga, o canteiro que non canta o son da súa maceta, ou é porque a pedra é dura ou porque o punteiro non entra. Esas pedras que tanxen ou que tintinan, esas pedras cantadeiras, esas penas faladoras, eses salaíños, son esculturas que está creando a natureza. E aínda está traballando nelas, por esa razón non se deben cambiar no sitio, porque só aí cantan. E os nomes tamén son importantes, porque son os que nos levaron ata esas pedras especiais. Como ven, unha lingua é tamén un sistema de alerta artística. Abur.